A Asociación de Comerciantes Zona Berta de Vilagarcía puxo en marcha unha nova campaña do Día da Nai. Nesta ocasión, a Organización de Comerciantes sorteará 500 euros en premios. Neste caso, regalamos un premio por valor de 500 euros, que vai 200 euros en vales compra, e a diferencia é un spa para 2 persoas e unha noite de hotel. Todo eso o facemos o sorteo sempre cos tickets de compra. Na imaxe da campaña, a asociación escolleu unha libreta escrita por un neno ou unha nena. Zona Berta quere ter unha homenaxe así co cariño que as nais dan aos seus fillos e fillas. O adicamos un pouco a aqueles fillos que recordan os principios e as libretas, non, de primeiras palabras, non, adicadas a nai. Nos este ano, digamos, o lema é eu mimo a mi mamá. O sea, Zona Berta mima as nais, non? Dende Zona Berta sinalan que a campaña do Día da Nai sempre soe funcionar moi ben. Para os establecementos, estas promocións son unha oportunidade para dinamizar as súas vendas. Son fundamentais as campañas de días así especiais, cando non hai nin rebaixas, nin unha época, pois, bueno, de máis compras, como pode ser Nadal ou así. Estas campañas puntuais son moi importantes para nós, porque, bueno, a xente se volca en mercar pois agasallos, pequenas compras, hai incluso funciona moi ben as tendas de deportes. Todo isto implica moito para os pequenos negocios. Tamén sinalan que a hora de agasallar as nais hai máis diversidade. Dende electrodomésticos hasta xollerías, pasando por tendas de regalo, ou agasallos, deportes, perfumería, así que é un pouco máis amplio que, digamos, que o mellor o Día do Pai, non? Que nos centramos máis, incluso librerías. O sea, a verdade é que é unha campaña que recolle un pouco todo o mundo, non, todos os sectores. Os interesados en optar ao premio deberán comprar nos comercios asociados. Coas súas compras recibirán un boleto no que teñen que escribir o nome dunha nai. O sorteo terá lugar o luns 8 de maio.